Bueno, a postura da CIGA é unha postura moi crítica con este acordo que acaban de chegar o goberno e as centrales sindicadas respecto da reforma das pensións, cúmplese de alguma maneira o que eran xa os nosos, os nosos vaticinios, non? É dicir, e o, GT, o que estaban eh, neste proceso de negociación buscando o mecanismo de poder vender eh, pois, a, a sociedade da millor posible o que é a aceptación dos plantexamentos do goberno e dos plantexamentos da banca en todo o que ten que ver da reforma das pensións, que é fundamentalmente dificultar o acceso ás mesmas, reducir a cuantía das pensións futuras, de tal maneira de que a maioría da poboación se faga a idea de que aquí camiñamos cara un sistema público de pensións de mínimos e, polo tanto, que en teña capacidade de aforro que vai aos sistemas privados de pensións, que é o sistema que controla e xestiona a banca e do que saca, polo tanto, beneficios moi importantes. O gran negocio da banca hoxendía está moi vinculado ao que é as pensións públicas. Polo tanto, aquí Comisións está colaborando e aceptando o que é unha manipulación e unha falsedade e é que o sistema público de pensións non ten futuro tal como está e iso evidentemente non é certo. Por tanto, nos parecenos realmente gravísimo esta colaboración co poder económico e político por parte destas dúas centrales sindicales claramente en contra do que son os intereses da clase traballadora. Bueno, nos, eu valoro e globalmente eu creo que toda a central sindical o valora moi positivamente, estamos a falar de que era a primeira vez que, como CIGA, nos proponíamos unha meta da envergadura de convocar unha folga xeral nosos aquí en Galiza, nunhas circunstancias e nun escenario moi duro de crisis económica, co cual eso xenera pois, medo de moitos traballadores e traballadoras a sumarse ao paro, con todo o poder económico, político e mediático en contra da propia convocatoria de folga, co boicot activo por parte de comisións especialmente de Comisións obreiras, foi que máis se destacou nese boicot activo, e inda así conseguir bueno, pois, que sectores importantes eh, se sumaran á convocatoria de folga, estou a referir, pois todo o que ten que ver co, co transporte de viaxeiros, ou a recollida de lixo, eh, pois o sector do automóbil, o sector naval, de empresas de do sector de químicas, de de artes gráficas, bueno, eh, moitos polígonos en moitas partes do país que houve paros significativos, empresas tamén importantes que non pararon o 100% pero si un paro de relevante como Citroën ou Alcoa ou Celulosa, é dicir que estamos a falar que para ser unha convocatoria nestas circunstancias eu entendo que o nivel de, de paro e de, vamos, de, de apoio á mesma foi importante. Non? Bueno, as movilizacións convocadas tamén que é un pouco reflexo da, da incidencia que tuvo o paro, é dicir, estamos a falar de movilizacións que fixemos de novo en todas as cidades de Galiza e nas vilas máis importantes, e que nos estamos movendo do orden do 80.000 persoas que se movilizaron nesta convocatoria, é dicir, moi similar á convocatoria de, da folga xeral pasada do 29 de setembro. Por tanto, a mín pareceme tamén que é un nivel de, de participación nas manifestacións que demostra ata que punto a problemática desta da que estamos a falar, da reforma das pensións, xenera eh, unha sensibilidade moi importante na poboación e ata que punto tamén había sectores moi importantes da poboación que, que se identificaban con esta postura nosa de convocar a folga e convocar as manifestacións. Non no, falei de movilizacións, no sentido de que é evidente eh, que aquí o que está en xogo é algo que de enorme eh, profundidade, é decir, que estamos, de, estamos a falar de que o que está no fondo de debate é un problema de modelo económico e social. Non? Aquí estáse por parte do capital e por parte do poder político que responde aos intereses dese capital intentando afundar no modelo de capitalismo neoliberal, no modelo que desde o noso punto de vista é un modelo fracasado, que supón na práctica pois maiores desigualdades sociales, maior concentración de riqueza e unha injustiza social manifesta na medida en que incluso pois, pon en cuestión ou dificulta de que a población poda chegar a disfrutar dunhas condicións mínimas do que son dereitos básicos da población. Por lo tanto, ese é o que se pretende con este tipo de medidas que se están a levar adiante por parte do goberno e a única maneira de modificar esas políticas e poder pois, plantexarse políticas estructurales que nos situen un escenario dun modelo económico e social pois, diferente, realmente máis favorable aos intereses da clase traballadora, é a través pois, de, de moito traballo de concienciación e de movilización e de contestación social. Non? Então, eu creo que nos vamos a seguir movendo pois, nese novo escenario. Então, nós como organización, pois tenemos que seguir facendo ese traballo de acumulación de forzas para que intentar que cada vez as respostas a, esa, a esas agresións a nosa clase, a respostas a ese recorte de dereitos tan importante que se está a dar, pois sexa o máis importante e o máis amplia posible. Non? Eso é, eu creo, no escenario no que nos vamos mover nos próximos meses. E despois, hoxe na miña intervención, tamén fixe referencia ao voto, porque me parece que é moi importante que os traballadores e traballadoras entendan a importancia que ten o seu voto, é dicir, que o seu voto están pondo ne, ne, no Parlamento Galego ou no Parlamento Español, neste caso no Parlamento Español, que é con onde se están tomando este tipo de decisións, a diputados que con, apretando un botón van a tomar decisións que poden tirar abaixo pois dereitos que se conseguiron e melloras conseguiron despois de, de moitos anos de loita do Movimento Obrero. Por lo tanto, estamos a falar que ten enorme importancia ese voto e, polo tanto, que hai que dirixir ese voto non precisamente a aquelas forzas políticas que actúan como defensoras dos intereses do capital, como é o caso neste do PSOE e do Partido Popular, sino a forzas políticas que se xan máis próximas aos nosos intereses, que se identifiquen máis con nosos plantexamentos, que se xan sensibles ás nosas reivindicacións e son forzas políticas que hoxe, afortunadamente, existen no campo do nacionalismo e, polo tanto, é polas que hai que votar desde a própria clase traballadora a hora de votar. Non? A reforma da negociación colectiva ten tanto ou máis trascendencia desto que estamos, do no, que, destas reformas anteriores das que estábamos a falar. Non? É dicir, a reforma da negociación colectiva vai pola vía de centralizar moito máis a negociación colectiva mediante convenios de carácter marco estatais e despois eses convenios só sería posible modificálos no ámbito de, no ámbito de empresa, é dicir, eliminarían todo o que son convenios provinciales, co cual, Situanos, claro, nun escenario complicadísimo. É dicir, aquí, falando da nosa nación, aquí en Galiza, pois máis do 90% das empresas non chega a seis traballadores. Por tanto, posibilidades reales de ter capacidade de presión para modificar esos convenios marcos estatales son pouquísimas. Son pouquísimas, non? Solo se podría dar en empresas onde teñen xa un número de traballadores importantes, onde hai un nivel grande tamén de afiliación e de organización sindical, que desgraciadamente no noso país non son moitas, non? E, pois, outro, outro aspecto clave que queren reformar é o da ultraactividade dos convenios. Isto implica que cando finalice un convenio colectivo, que pode ter de vixencia un ano, dous anos, o que se pate, bueno, pois non permanece vixente, na actualidade permanece vixente todo ese corpo normativo, mentras non se negocia outro, bueno, con esta reforma de eliminar a outra actividade, deixaría de estar vixente todo, todo sería de novo negociable e, mentre non se negocie, incluso a empresa podía poñerte a unhas condicións básicas que hoxe fixa fundamentalmente o Estatuto dos Traballadores. No? Entón, estamos a falar realmente dun ataque durísimo e de intentar desmantelar unha das ferramentas básicas que ten a clase traballadora para mellorar as súas condicións laborais que, son a, que é a negociación colectiva. É dicir, que aquí todas as políticas que se fan a facer teñen unha orientación clave e é, é, crear é, ou adotar unha serie de políticas de carácter estructural que supoñan na práctica que haxe unha perda importante de dereitos por parte da clase traballadora, unha perda importante de salarios, é dicir, por a clase traballadora nunhas condicións claras de debilidade para poder presionar e reivindicar os seus dereitos diante da patronal e, por outro lado, estáse tomando outro tipo de medidas que van orientadas fundamentalmente a que se, se abra o negocio, se abra negocio o, o capital ali donde realmente existe, é dicir, en empresas, en empresas públicas, en servizos públicos, mesmo todo vinculado ao que pode ser A, a, as pensións públicas, é dicir, camiñar a un escenario donde, por así dicir, os que son os principales causantes da, da crisis, o capital financeiro, o que fomenta toda esta economía especulativa, poda sair da crisis a, a, a custa de xenerar pois, máis precaridade laboral e a custa, en definitiva, da, da clase traballadora, e de debilitar os estados non? co cual vai permitir, evidentemente, de cara ao futuro seguir incrementando as súas marxes de beneficio e poder, con esos recursos, seguir especulando nos mercados financieros e ter, polo tanto, un rédito moi importante pero para ese capital financiero que ten esas posibilidades non e todas as medidas que se están adotando van fundamentalmente encaminhadas a eso non? sea no orden laboral, no orden social ou no orden económico